atopamos hoxe tamén diante de outra mostra de descontento, en este caso, coa estafa nas participacións preferentes, non? O Bloque Nacionalista Galego exixe do Goberno, da Xunta e do Goberno Central, que adopte as medidas legais necesarias para devolverlle os cartos aos seus legítimos propietarios. Non é de recibo que se poida dar miles de millóns de euros á banca e ao mesmo tempo non se poida solucionar unha estafa que afecta a pequenos aforradores. E nós, por iso, dende logo, creemos que o señor Rajoy e o señor Feijóo neste tema non poden mirar para outro lado. Chámome Juan Carlos Nogueira e veño aquí a defender o tema este das participacións preferentes e as obligacións subordinadas. Estamos asombrados ante a pasividade do goberno do señor Feijóo, que nos promete moitos mediadores, pero nós o que queremos son solución e queremos que actúe como responsable do goberno galego do noso país. Exiximos a totalidade do importe íntegro da inversión do capital que temos aí realizado. E vimos aquí en representación das plataformas do Morrazo e de toda a comarca de Vigo a pedir unha solución ao tema da preferencia. A confianza que tiñamos en Cangas cos do banco, o sea, coa Caixa de Aforros e con Caixa Galicia, era como se foramos irmán. Entendos, nos conocíamos todos e confiamos neles. E nos dixeron de que era un plazo fijo. O sea, que non había problema ningún en sacalo cando quixéramos. E se non, ao cabo de 3 años, pois podíamos recobrar eses cartos. Eso foi unha mentira como a catedral. Eses tíos os mandas ao juicio e a mitad deles van a cárcel. Porque hubo xente de 400.000 euros, un vello de 87 anos, o engañaron e te meteron ese producto de alto riesgo. Eu, como a todos que estamos aquí, vimos reclamando o que nos fixeron totalmente un engaño, que nos dicían que estaba a plazo fijo e agora encontrámonos que están unhas preferentes, que non, o sea, que non podemos quitar nada. E non vimos aquí a facer daño a nadie, só vimos a reclamar o que é noso, e que por favor nos dean unha solución como lle deron aos seus bancos. O antes posible, porque estamos pasando moi mal, e no caso meu particular, pois todo canto tiña dos aforros, pois todos están así pillados. Ana, venimos a la plataforma del Morrazo. Queremos reclamar nuestros derechos como ahorradores, ya que hemos metido el dinero en el banco y como lo hemos metido como si fuera un producto seguro y nos han engañado diciendo que era un producto que no es un producto seguro. Nos lo vendieron como un producto seguro y no lo es. Y esas son las participaciones y las obligaciones donde las personas metieron el dinero y ahora nos dicen que vale la mitad del dinero, lo que hemos metido vale la mitad o menos y que ni siquiera lo podemos quitar. No podemos soltar a ellos. Eu que o presidente do goberno e o Banco de España non se pronuncia absolutamente para nada. Nos ten completamente tirado, como se non existiran.